Tamén tuvera o xurado esas fotos reveladas para poder facer a clasificación de todos os que estabades desfilando. Entonces, por ese motivo, por tempos técnicos, non podemos adelantalo máis. Moitas gracias a todos pola paciencia. E mentras tanto tivemos aquí a Lola con Studio 21 amenizando. Vamos a empezar ca entrega. Premios, premios, que está o alcalde xa nervioso. Ben, empezamos. Individual adulto, terceiro premio. Para Sandra Pérez de Úrsula. Un forte aplauso. A ver ese aplauso fuerte para Úrsula. Forte aplauso para ela. Gracias. Seguimos, segundo premio individual adulto para Marcos Galiñares Varela como Dama de Papel. Dama de Papel. Sí. Non está presente e o vamos a agardar, despois o volvemos a comentar de novo, vale? Por se chega un poquiño máis tarde. E primeiro premio individual adultos para Iria Veiga con A Lenda de Mera. Un forte aplauso. Creemos que non está presente. Seguimos. Ou sí, sí, aí está. Seguimos con parella adultos, terceiro premio que se vai a levar 100 euros para Lorena Soler Folgada, pide un desexo. Vamos a dar un forte aplauso. Seguimos con 150 euros para segundo premio, parella de adultos, para José María Silvoso, Baralla Española. Forte aplauso para Baralla Española. Veñen, un forte aplauso. Seguimos con 200 euros para o primeiro premio parella de adultos para Mar García como Camaleón. Boas tardes. Eu quero dedicar este premio aos nenos do comedor de Rosalía. Apareceu por aquí individual adulto, segundo premio para Marcos Galiñanes como dama de papel. Un fuerte aplauso para Marcos. Vamos a seguir. Terceiro premio como grupo de adultos de ata 12 membros con 300 euros de premio para Bruno Alfonso con Fregonas Locas. A ver dónde están esas fregonas. Segundo premio, grupo adultos de ata 12, nada máis e nada menos que con 500 euros para Montse Figueiras e ti que pintas aquí. Forte aplauso. Ai, a Rocha! A Rocha! Primeiro premio, grupo de adultos de ata 12, con nada máis e nada menos que 800 euros para Silvia Miramontes de Érase unha vez. Un fuerte aplauso. Queríamos agradecer a todos os que participachedes, por suposto, porque, bueno, as condicións non foron moi boas, pero tamén queremos agradecer a alguén que eu penso que nunca lle agradecen, tanto a policía como a xente da organización que fan para que isto se poida facer e que nos axudan en todo. Moitas gracias para eles tamén. Ben, terceiro premio con 500 euros para grupo de adultos de máis de 12. Ahora xa se empeza a poñer a cousa un pouco máis nerviosa, eh? Xa se vos nota aí nas caras como ui, a ver ahora quen vai a salir. A ver, a ver, a ver, a ver cales son os primeiros, esa tensión que se masca. Pois vai a ser para Ampao Castro, Dioses del Nilo. Segundo premio con 700 euros para Japo Mecos. Aí que se nota esta emoción. E primeiro premio con 1000 euros para un redoble por aí. <laughs> Moi ben. Héroes da Ría. Vamos a seguir. Vamos a polos choqueiros. Terceiro premio de choqueiros con 50 euros para a bailarina Trústica de David Montenegro. Por aí veñen un fuerte aplauso para esa bailarina. E a vieira abre cero. A ver. No, digo que pero que Segundo premio con 75 euros en choqueiros para Matón tomando biberón de Dolores Domínguez Besala. Por aquí ven un aplauso. Bueno, tamén así. Home, de nada. Por da empuñadura terceiro, va primeiro. José. A ver a Pedroche, temos por aquí a Pedroche que nos dou as campanadas. Seguimos entonces. A Pedroche dou as campanadas e dixo: "Xa marchamos, xa non seguimos". Ben, individual infantil, con 50 euros para o terceiro premio de Dios Egipcio, de Mónica Álvarez. Non o temos. Cogió un vuelo para Egipto y ya nos abandonó. Seguimos. ¿Está? ¡Ay, sí que está! Fuerte aplauso para Óscar. Pero un aplauso un pouco máis fuerte. ¡Ay, ahora! Segundo premio con 100 euros para Filla da Terra Galega. Un forte aplauso. Pero bueno, non concello porque non cambiamos a tercería eu entendo que che pidan os papeles do coche, todo eso. E nos vamos co primeiro premio de 150 euros para Ruleta Meca. Un aplauso para Ruleta Meca. Tócanos parella infantil. Terceiro premio que se vai a levar 100 euros para os Carballos. ¿Dónde están os Carballos? ¿Dónde están os Carballos? Damos un fuerte aplauso. Segundo premio que se vai a levar 150 euros as criaturas da Fraga. Un aplauso. E ahora nos vamos co primeiro premio que se vai a levar 200 euros para las diosas del mar reciclado. Un fuerte aplauso para esas nenas que veñen aí. E nos vamos cos tres últimos premios, en este caso de grupo infantil. O terceiro premio con 300 euros para Brairox Vikingos. Segundo premio, con nada máis e nada menos que 500 euros para La tarta se comparte. E ahora nos vamos co último premio desta noite, non por eso menos importante, con 800 euros. Para o grupo infantil que decidiu traernos ao Grove o Carnaval de Barranquilla. Quen o vive e quen o goza Barranquilla. Quien lo vive, quien lo goza. Veña, bailamos todos aí no veracamos. Os disfrutóns de Ribadumia. Neste caso, o único premio que quedou sin recoller da Pedroche, se o está vendo a través de directo que estamos ahora mesmo, que o pode recoller na Casa de Cultura de Todogrove. Ben, antes de marchar, quérovos agradecer neste caso ao Concello pola organización de todos os anos, por confiar en este caso pois en Eventos Nova máis no meu equipo, por vir a outro ano máis ao Carnaval, e pídovos un aplauso fuertísimo, pero fuertísimo, para vós todos por vir todos os anos e participar, que sin vós esto nunca sería posible. Moitísimas gracias a todos. E un aplauso para Lola, que nos despedimos. Chao. O mérito é voso. Gracias por estar aí. Vamos a marchar, pero quero marchar con alegría.